a Torre de Doncos, o ano de construcción é materialmente imposible, quizás sea do siglo XIV. Non está ali abaixo por, digamos, por un capricho, senón iso que nos está dicindo é que ali había unha vía importante. Hai un camiño, eu teño oído falar a meus pais, principalmente a miña mãe, que se chama o camiño de Counavia. Counavia, como xa ben o nome dice, con el Navia, cou acompañando Navia. Esa é unha vía, que agora é tamén onde vai a vía Cunin, o camiño de Santiago, moi importante. De aí que, para cortar nun momento dado, se fora necesario, o paso, se fai esa torre de vigilancia. Está abandonada desde 1600, eu teño entendido 22, aunque leín últimamente 600, non sei, era naquele entonces propiedade de don Fernando de Toledo. Creo que actualmente non se sabe moi ben de quen é. Torés é, digamos, donde surge unha de, creo que poden ser das primeiras 15 familias de Galicia. O castelo de Torés aséntase sobre un castro romanizado, que posiblemente ese castro estuvera antes da romanización. E surge a familia que en documentos moi primitivos figuran como Díaz, pero bueno, o apelido Díaz encontreno nunha dama. Entonces, aquel entonces, as mulleres levaban o apelido da nai e os homes o apelido do pai en primeiro lugar, o cual nos está dicindo que posiblemente son, bueno, bolaños. Que pudo pasar en Torés? Que ese castelo sustituiría posiblemente a outro, e incluso a ese outro a outro, unha castella romana ou unha pequena torre de vigilancia romana. Pódese chegar a restaurar tal e como era no ano 1702, que morreu un coronel do exército, dueño do castelo de Torés. Incluso na casa de Medinaceli conservan un plano desa época tal e como eran as construccións naquele momento.